A Universidade de Santiago recoñeceu en Lugo o alumnado cos mellores expedientes de formación profesional de Galicia nun acto celebrado no auditorio da Facultade de Veterinaria do Campus Terra. O presidente da Deputación participou canda o reitor da USC e o alcalde de Lugo na entrega de diplomas a 212 estudantes que, tras rematar ciclos superiores de FP cunha nota media de sobresaínte, se matricularon na proba de acceso á universidade. José Tomé felicitou os mozos e mozas polo seu talento e esforzo, o tempo que valorou o ensino público de calidade como motor, afirmou, de igualdade e de futuro, que é polo que aposta a institución provincial. A homenaxe da Universidade Compostelá enmárcase no programa A Ponte entre o ensino medio e a USC, co que traslada a súa oferta formativa o alumnado de secundaria.